Eu me pirei. Mira, ahora acaba de chegar. Hola. Saludamos. Hola, Sandra. ¿Qué tal? Muy bien. Estoy un poco alusada, pero... Alcalde. Hola. Carla de Xunta de Goberno. Alcalde, está rodeado de mulleres, hoxe, eh? Sí. Está moi Que ben. non se diga esta mesa, non se diga. Cando digades? Veremos. Sí, vale, pues nada, moi bo día a todos e todas. É un placer para nós estar aquí hoxe presentando a Feira Científica, a cuarta edición desta Feira Científica que ten por nome A Ciencia que Ven ten nome de muller, que organizamos no marco do que chamamos un programa que chamamos Ciencia de Ida e Volta, que facemos desde a Unidade de Cultura Científica e da Innovación da Universidade de Vigo. Esta unidade se creou no ano 19, en realidade misturada entre a Vicerreitoría de Comunicación e a Vicerreitoría de Investigación, coa finalidade de facer transferencia do traballo que facemos na universidade á sociedade. O que queremos é que a investigación que se fai nos nosos laboratorios pois chegue a toda a cidadanía e, en particular, neste caso, aos nenos e nenas. Como decíamos, que tamén ten o nome, ese de ten nome de muller, e que queremos, ademais, pois, promover, sobre todo, as vocacións científicas entre as nenas para que pois, se acheguen moito máis á ciencia e empecen pois, a chegarse ao coñecemento que facemos na universidade, non? En este caso, ademais, este ano pois, temos un porcentaxe moito maior de mulleres que van a estar nos stands e nos obradoiros. Bueno, despois Mónica, a vicerreitora de Comunicación, nos contará un pouco en que consiste toda a feria e como son pois, todos os stands, todos os talleres e todas as actividades que imos facer, que son numerosísimas. Básicamente, pois este ano o que decidimos foi cambiar un pouquiño, non? Veñamos facendo isto nos campus, en Vigo e en Pontevedra, e decidimos que, bueno, pois chegar a zonas máis afastadas do campus e máis afastadas da universidade, pois podía ser unha boa idea para que, pois tamén para espallar o noso coñecemento, non? Esta feira vai ter lugar o próximo venres, empeza ás 11:30, primeiro con unhas visitas duns colexios ou duns institutos e despois, pois, xa pola tarde, pois, toda a actividade de talleres. Bueno, primeiro, pois, en primeiro lugar, agradecer ao Concello de Lalín e ao alcalde que nos acolla pois nestas instalacións tan axeitadas, non? Porque ademais da sala que podemos ter para charlas, pois temos fora un espacio excelente onde podemos pois montar todos esos stands e, por suposto, pois agradecer á Diputación porque sin eles pois sería imposible que tivéramos realizado isto, porque xa hai uns anos que eles apostaron tamén por que sigamos transferindo ese coñecemento, non? En particular, pois, a Carmen, a concelleira, e a Sandra, que tamén sempre nos acompaña, e xa ten visto moitas veces pois, como é o desenvolvemento. E, por suposto, pois, a FECIT, que tamén pois, subvenciona parte deste proxecto, que é a Fundación Española de Ciencia e Tecnoloxía, que pois, organiza unha serie de convocatorias para divulgación científica, e que ademais son convocatorias pois bastante difíciles e competitivas, difíciles de conseguir, pero que levamos xa uns cantos anos, pois dado o éxito que ten a feria, non? Con moitísimo público. O ano pasado tuvemos pois casi 700 persoas, espero que este ano aquí en Lalín pois imos ter moitísimas máis. E pouco máis, simplemente pois eso que nada, darvos as grazas por todo o apoio e espero que resulte todo un éxito. E xa lle pasamos a palabra, me parece que agora a Carmen. Bueno, pois moi bons días a todos, alcalde, deputada, vicerreitoras, medios de comunicación, grazas pola vosa presenza. É para nós tamén un honor hoxe aquí na presentación da Expo Feira Científica, A Ciencia que Ven ten nome de muller, un evento que
pon en valor a contribución inestimable das mulleres na ciencia e a educación. Tamén quero dar as grazas á Deputación de Pontevedra, en especial á deputada de Igualdade e Benestar Social, Sandra Bastos, que, tirou para que se fixera en Lalín. Tamén á Universidade de Vigo, ata as dúas vicerreitoras, Mónica Valderrama e Belén Rubio, gracias tamén por vir para Lalín, e pola colaboración e as facilidades que nos deron para que esta feira se desenvolvese desde Lalín desde o primeiro momento. Ao longo da historia, o papel da muller na ciencia foi clave para o avance do coñecemento. Cito, por exemplo, nomes como de María Elena Maseras, que foi a primeira muller en matricularse nunha carreira científica en España no curso 1872-73, que abriu un camiño para futuras xeracións, evidentemente. Ou o da galega Ánxeles Alvariño, que foi tamén a primeira muller científica en participar nunha expedición oceanográfica internacional a comezos da década dos anos 50. No sistema educativo son elas, as docentes, investigadoras, estudantes, que fomentan o pensamento crítico e o progreso científico. Sen embargo, aínda nos enfrontamos a retos para garantir a equidade nas ensinanzas STEM, xa que, por poñer un exemplo, a presenza das titulares universitarias galegas pertencentes a especialidades tecnolóxicas é dun 16%, e a enxenería é dun 38%, un 38,5%, perdón. Entonces, agardamos que en esta feira científica nos sirva para inspirar, para mostrar referentes e espertar vocacións científicas entre a nosa mocidade. En Lalín apostamos sempre pola igualdade e por un coñecemento inclusivo e accesible para toda a xente. Moitísimas grazas. E agora doulle a palabra a doña a Mónica Valderrama Santomé, que é vicerreitora da Comunicación e Relacións Institucionales da UVigo. Gracias, Carmen. Non vou reiterar o que xa dixo a miña compañeira de agradecementos, porque é obvio que sin a sede e o empurre que houve desde a Diputación, pois isto non sería posible, porque ao final o que se trata é de, como dicía Belén, de non concentrar únicamente a actividade no entorno, na contorna das sedes dos campus, senón que queremos chegar máis lonxe, facer esta labor tan que é fermosa, a verdade, de sacar as rúas de un xeito moi intelixible, moi fácil, moi doado, con unha linguaxe moi cercana, a un público máis familiar, se cabe, que a rapazada, a través da experiencia, quede como cunha lembranza, non? E que diga, pois mira que cousas máis interesantes fai o estudantado aquí de Vigo, que nos trae un monopraza aquí para que vexamos que van a Fórmula 1, a Fórmula Student, e as cousas que fan os de Aerospace Lab, que tamén outra asociación de estudantado, e ao mesmo tempo aproveitar nesta parte da xornada de tarde que é aberta a todo o público, aproximar a familia, pode ver a familia completa para a danza, para a parte que temos tamén de teatro. De feito é o broche, non? O broche da xornada é unha obra de teatro que ten como título Elemental, que é un espectáculo teatral con humor e música, de Manuel Vicente, que igual o coñecedes polo programa de Efervesciencia, que tamén vai un traballo importante na divulgación científica. Esta é a nosa idea, dende que empezamos hai uns anos, que esta é a cuarta edición, era a idea, non? Conseguir chegar á cidadanía e facer esa viaxe de ida e volta que nos temos orzamento público e temos que ensinarlle ás persoas por que é importante esa inversión, non? Tamén dar esa visibilidade que citaba un intre Carmen, non? A figura da muller científica. Nos stands están as propias científicas tamén, científicas e científicos tamén. Hai un 60% de mulleres, pero se non hai implicación de toda a sociedade non facemos nada, non? Están elas mesmas e son referentes cercanos, porque ao final ás veces parece que como as persoas que fan ciencia están como moi alonxadas de nós,
Estas son mulleres que están aí traballando, fan cousas super interesantes e non sempre se sabe. Este xeito de chegar, pois, ten que ver cun formato máis de obradoiro, de, como dicía, pola mañá, directamente para o alumnado, tanto de quinto e sexto de primaria, que vai haber 180 estudantes, bueno, nese tramo podemos chamar alumnos, non? Alumnado de centros do propio Concello e, en paralelo, 60 estudiantes de cuarto da ESO, que hai un obradoiro de desinformación, outro sobre matemáticas e un terceiro sobre sostenibilidade global e local, que obviamente están repartidos en grupos de 20, porque senón non é doado xestionalo. E pola tarde, que sí que xa está aberto a todo ese público familiar, a partir das 4 hai 24 obradoiros con stands interactivos no interior e no exterior deste edificio no que estamos, que moitas grazas, xogos divulgativos, experimentos, tecnoloxía innovadora, retos matemáticos, arte, troco de obxectos, hai unha maqueta dun satélite e, como dicía, un monopraza fabricado polo propio estudantado Vigo. Ás 14:15, presentacións express, son presentacións de 15 minutos, moi rápidas, temática, Rede de Ciencia de Cidadana en Galicia, Rede de Escolas Azuis Galegas, é unha charla que nós si tivemos a oportunidade de escoitala xa sobre os insectos como alimentación do futuro. Este é un investigador que fixo a súa tese de doutoramento sobre este tema, incluso hai mostras e todo demais que probable que terminemos formando parte da nosa alimentación de unha forma máis natural, non? Que agora todavía parece que temos certo respeto. A partir das 5 son faladoiros en paralelo, as temáticas enerxía comunitaria local, valorización de residuos vinícolas en cosmética, moi interesante, penso, e vamos a presentar a quinta edición do noso libro Quero ser investigadora 5, que este ano é diferente, antes era como para un público máis infantil, contado pois como unha especie de conto para nenos máis pequenos, no que a investigadora explicaba por que decidiu dedicarse á ciencia, non? Por suposto, todos os ámbitos contemplados, que non é solamente bata branca, laboratorio, sino tamén en ciencias sociais tamén hai investigación, en humanidades hai investigación, vale? E, por suposto, no ámbito tecnolóxico, non? Que no caso de Vigo tamén é moi forte, non? As titulacións tecnolóxicas que ofertamos e, por tanto, a investigación dese eido tamén é relevante para nós. A partir das 6:30 sería unha charla de clausura que leva como título Fala que sente, percibindo as emocións a través da melodía das linguas, que contará unha intérprete de lingua de signos en paralelo como apoio, non? Queremos tamén ser inclusivos. Como peche está este espectáculo que citaba, que é unha obra teatral, e na propia expofeira hai unhas actividades que así que ten que ter unha inscripción previa para crear libros de artista, como facer creación de libros de artista, e recoñecer escrituras son eses dous obradoiros que serían con unha inscripción previa e están pechados xa neste momento. Así que nada, pola nosa banda, reiterar ese agradecemento que temos, a verdade, desexamos que estades todos convidados e convidadas, e tamén para facelo chegar aos máis próximos, non? Aberto para todos os públicos, é un evento para todos os públicos. Que esperamos que sexa un éxito. Sí, exacto. Sí, perdón, por agora mesmo cedo a palabra a deputada Sandra Bastos Miguel. Moi ben, pois moi bo día a todos e a todas. A verdade é que é unha honra como diputada provincial de Igualdade participaros en esta rolda de prensa para presentar a verdade que é unha iniciativa pois das máis ilusionantes, non? E transformadoras que temos no noso calendario. A Feira Científica A Ciencia que Ven ten nome de muller. O Gallá é seguro que sí, que celebraremos, como ben decían, o 30 de maio aquí en Lalín. É unha localización que nos fai especial ilusión porque
unha das nosas premisas tamén era pois achegar a todo o territorio, todo o coñecemento, toda esta transformación que queremos que se produza. Nos interesa especialmente e promovemos dende a Diputación de Pontevedra porque queremos iso, que todas as iniciativas que apoiamos e promovemos non queden só nas grandes cidades, senón que viaxen por todos os recunchos da provincia. Gracias ao Concello de Lalín por cedernos, por acompañarnos neste espacio tan maravilloso que me dá moitísima envexa. Querido alcalde, moitísimas gracias, señor Crespo. Gracias tamén a Carmen, por suposto, que sempre nos acompaña, nos apoia, nos arroupa para levar a cabo todas estas cousas. Estamos encantados de que se produza aquí, porque ademais, como ben decíades, temos este espacio maravilloso dentro, fora, bueno, pues que hai moitísimas posibilidades e seguro que as aproveitades todas. Pois como os decía, queríamos eso, leválo ao resto da provincia e demostrar que o coñecemento, a innovación e a cultura estean presentes nos 61 concellos da provincia de Pontevedra. Así que celebrar esta feira no corazón precisamente de Pontevedra é para nós un paso máis neste camiño para democratizar o acceso á ciencia, garantir que os rapaces e as rapazas poidan acceder en calquera recuncho desta provincia, poidan ver, poidan tocar, poidan soñar coa investigación e a tecnoloxía. Porque a ciencia é unha ferramenta de igualdade e iso encaixa plenamente co espírito co que naceu esta feira, un espacio de inspiración, de futuro e de igualdade. A realidade, por desgracia, aínda nos mostra desequilibrios que non podemos ignorar. As mulleres que representan a maioría do alumnado universitario seguen sendo a minoría nas carreiras STEM. E non é por falta de capacidade, por suposto, ni por falta de interese, senón polo peso dos estereotipos, dos roles de xénero e as barreiras sociais que siguen condicionando as eleccións educativas das máis novas. Por iso esta feira, como vos decía moito máis, é unha chamada á acción. É unha ferramenta coa que queremos espertar vocacións, crear referentes femininos e achegar investigación á sociedade dende unha perspectiva de xénero. Quero destacar tamén o papel fundamental da Unidade de Cultura Científica e da Innovación da Universidade de Vigo. Moitísimas gracias, Mónica e Belén. Unidade que leva anos traballando para facer visible o talento científico femenino, para chegar o coñecemento á ciudadanía dun xeito accesible e participativo. Na feira contaremos, como ben decías, Belén, con 24 postos de divulgación, obradoiros interactivos, actividades para escolares, charlas e mesmo un espectáculo divulgativo. Todo pensado para que a ciencia sexa vivida, sentida e compartida. Eu o dos insectos miro un pouco como acompañamento a outra alimentación, pero seguro que é moi interesante. Bueno, só me queda convidar a toda a ciudadanía, por suposto, especialmente a mocidade, a chegarse, por favor, hasta aquí. Paga pena, paga moitísima pena, será moi interesante o día 30 para descubrir que a ciencia que ven seguro que terá nome de muller. Lanzar unha mensaxe a esas nenas e mozas da provincia. A ciencia tamén é cousa vosa. Non esquezades que aquí estaremos sempre para apoiarvos, acompañarvos neste camiño. Moitísimas gracias. Gracias, diputada. Gracias. Pois moi ben, pois para rematar, agradecerlle a todos os que fan, todas as institucións que fan posible que este evento se realice en Lalín. A Diputación de Pontevedra, que sin a súa axuda non sería posible, e, por suposto, a Universidade de Vigo, que as dúas vicerrectoras que están hoxe aquí connosco, representándoa. É certo, comentábame unha delas, creo que Mónica, no hall deste Concello, que a Universidade de Vigo tamén existe, ainda que non estamos cerquiña de Santiago. É certo porque é a nosa provincia. E Lalín ten un don que non teñen outros sitios, que somos o kilómetro cero de Galicia, e, polo tanto, podemos ir onde nos dé a gana. Entón, somos do Obispado de Lugo, eclesiásticamente o noso obispo que manda é o de Lugo,
somos administrativamente da provincia de Pontevedra, facemos vida con Santiago e imos facer moitas compras a Ourense. Quere decir que estas terras do medio teñen algúas ventaxas, tamén teñen outros inconvenientes, porque ter a capital administrativa da provincia 80 e pico kilómetros, cando temos a Santiago a mitad, pois é algo que para nós non deixa de ser un hándicap. Pero en todo caso, xugamos cas bazas que nos toca aquí neste interior de Galicia e sobre todo agradecemos que saquedes estas iniciativas fora das cidades, porque os demais tamén temos dereito á vida. É dicir, Galicia é unha aldea global. Nós temos máis entidades de población co resto de España. Temos 22.000 entidades de población en Galicia, o cal é unha barbaridade, pero nós somos suevos, polo tanto, como cada un fai a casa onde lle dá gana, por iso temos tantas aldeas. Nós non, porque moita xente pensa que somos celtas. E si somos celtas, temos sangre celta, pero os celtas vivían en castros que estaban agrupados e máis ou menos ainda vivían xuntos. Pero cando chegan os suevos, facían un burato e se había auga, plantaban ali unha casa. O cal, ao final, realmente en Galicia somos máis suevos que, por moito que digan os entendidos, somos máis suevos que celtas. E somos suevos e por iso Galicia é unha aldea global e a población concéntrase basicamente alrededor do arco da zona cantábrico-atlántico e en un tercio de superficie vivides 2 tercios de poboación. En 2 tercios de superficie só vivimos 1 tercio de poboación e mermando. Co cal, sabedes que aos políticos nos gusta moito falar de cousas que sonan ben, aínda que non se den feito, pero que dan ben, valen para vender a moto. E sempre, eu recordo desde, levo moitos anos nesta actividade, e recordo que sempre se falou desde xa, que enveou a democracia, de reequilibrio territorial. E esa é unha asignatura totalmente pendente. Non hai nada de reequilibrio territorial, para nada. Nunca houve. Ni non hai en Galicia, ni non houve en España. O feito de que quitedes isto de Vigo ou de Pontevedra e o entregades a Lalín é un motivo de satisfacción para nós, porque tamén temos dereito a sacar algo a cabeza, porque senón estas capitalidades como nós, que somos un capital interior de tipo medio, danos moito traballo sobrevivir. Porque se nós non temos, se a Universidade de Vigo non ven aquí a facer nada, se a Universidade de Santiago non ven aquí a facer nada, se os centros importantes que hai por Galicia adiante só os fan nas cidades, ao final conseguirán un efecto que eu creo que non é positivo, ya que a xente viva agrupada en poucos sitios, que desde o punto de vista práctico pois pode ser razonable, sí, pero a Galicia é a Galicia que temos, e aquí hai aldeas que están tendo, cada paso estamos lle poñendo máis servizos e que están quedando abandonadas, o cal é un hándicap. Por moito que se diga que lle facemos o caldo gordo aos nómadas digitais e todo eso son caralladas, que están ben, son necesarias, pero non solucionan o problema. Solucionan o problema que o día 30, que a capital científica de Galega, entre comillas, é a Lalín, e que non sea Vigo unha vez máis ou a Coruña ou Santiago. E outro día que sea Monforte e outro día que sean outros sitios por aí. Iso eu creo que é bon, porque tamén nos dá nome propio. Entón a xente, se vive nun sitio que ten calidade de vida, porque ten servizos e porque ademais pois ten menos estrés que onde cos que vivides en urbes moi saturadas, pois tamén será unha ventaxa. Eu creo que non só para Lalín, senón para todo Galicia. Así que moitas gracias á Universidade de Vigo, que nós sabemos e temos boa relación con Vigo, e como aquí trátase fundamentalmente de o enfoque que lle dades e a ciencia que ven ten nome de muller, pois en Lalín tamén temos moito nome de muller. Toda a sociedade galega é matriarcal, estou convencido, pero especialmente a nosa. A do interior é máis matriarcal. Aquí sempre mandaron os que deciden as cousas importantes nesta comarca, especialmente en Lalín, son as mulleres. Os homes son os que ás veces figuraban, porque polo sistema que había, político e tal, pois figuraban os homes, pero que mandaban de verdad, que enrixían as casas, que decían as cousas importantes, sempre foi un pouco a muller. E non é un tema que obviamente pois non o vades a tratar, pero que sería curioso ver, porque iso tamén nos axudaría a ese reequilibrio territorial. Mirade, sabedes que hai o demo é a dieta atlántica, a gran dieta española e mediterránea. Aceitito, que está moi ben, e se de oliva mellor, e tomatito, está moi ben. Pero resulta que onde comemos carne todos os días e fiestas de guardar, aínda de momento ainda non comemos vermes, andarase, todos andará, pero de momento comemos carne, pois, a ver, os que máis duran de España somos os galegos.
os que máis duran de Galicia somos a Galicia interior. E os que máis duran na Galicia interior son mulleres. E Lalín é un concello de 20.000 habitantes con máis de 100 centenarias, con máis de 10 centenarias. E a comarca do Deza aquí hai xente de 104, 106 anos. Un día a Universidade de Vigo vin unha cousiña que me poñía, se podedes botar unha mão, e poñía que sería bo facer un laboratorio, porque claro, se a xente dura máis, había que ver por que dura máis. Entón, que había que facer un laboratorio, eu vin iso no Faro de Vigo, alá me pillei, fun ver ao catedrático que defendía iso, e claro, a cousa estaba moi ben. E eu quería facer ese estudio, pero é un estudio caro, pero pediron 30.000 euros, e claro, eu non os teño. E foi nos pedir a Xunta e tampouco morderon. En todo caso, sería bo tamén ver porque nós, de algún xeito, pois esa é unha realidade que é palpable. Ao mellor hai que ver que ao mellor a falta de estrés, ou menos estrés, e a alimentación, que fundamentalmente aquí os homes agricultores traballaban no campo eles máis, pero quen decidía a comida como se facía eran as mulleres. Esas comidas caseiras que eu tan boto de menos, porque os seus restaurantes son todo bueno, e sobre todo, cantas máis estrellas Michelin teñan, mellor máis caralladas che poñen para comer. Pero despois a comida de verdade é a comida de verdade. Esa é a comida das casas. Eu cando topo algo que me recorda a miña nai ou a miña avoa eses guisos que hai, para min ese é un sitio sagrado. E ás veces pois tamén hai que estudiar que a alimentación que temos no interior de Galicia é tamén, iso sí que ten nome de muller, pero non porque este máis na cociña, non, sino que, bueno, eu acórdome que me gustaba moito a cociña e meu avó dicíame, Concho, xa temos un home cazoleiro, nin bo a meda nin bo palleiro. A meda e o palleiro era como aquel que o home que tiña que traballar. Eran os estereotipos que había que obviamente cambiaron en poucos anos totalmente. Pero o que quero dicir é que probablemente haxa que mirar que estas cousas que vades falar aquí de ciencia que teñan que ver con esas raíces nosas. E se hai que estudiar os vermes eses que a proteína, dicen, sí, que a proteína vai vir de vermes, pero mentes haxa vacas e porcos, se cadra, pois, ao mellor non é tan sostible, porque a terra dá para comer o que dá para comer, pero sí que é certo que a proteína, pois, do futuro, parece ser que, obviamente, non vai vir vai ser o verme moído, pero vai ser a proteína animal que vai vir prácticamente dos vermes, que o resto non vai ser sostible porque non haberá auga, porque estamos acabando con todo. Entón, pois, como hai pouca auga, como hai pouco tal, entón, ao final, pois, se non hai novedade, pois, algunhas cousas destas, inda que é para mulleres, pois, sin dúbida, pois, supoño que será como farase como unha revisión, unha especie de balance do que aquí ides facer. Aquí o do coche vai ter aceptación seguro, porque aquí somos moito de motor, a nosa comarca gustan moito as máquinas, pero sí que é importante ver todas estas actividades que acabades de relatar aquí. Eu simplemente vos convido a que pasedes unha grata xornada o día 30 aquí en Lalín. Haberá boa temperatura, case vos lo podemos garantizar, non fará nin frío nin calor, pois poderedes comer ben, poderedes disfrutar dunha magnífica paisaxe antiestrés, sexa de río ou sexa de monte, e ao final, pois, cando fagades as conclusións, desexar que sexan moi positivas e, sobre todo, que queda aí posta esa pica en Flandes para que descentralizar os sitios máis pequenos é positivo sempre, inda que a xente ás veces, porque claro, temos ese hándicap que ás veces aquí non hai masa crítica para que a xente nosa chegue para fazer esas actividades, pero valen a pena tamén que veñan de fora, conforme nos vamos alá, tamén vale a pena de que xente de outras latitudes veña aquí, non só por darlle vida ao noso povo, sino que é bo tamén desplazarnos, que eu creo que iso é riqueza para todos. Así que non vos enrollo máis que as miñas historias, agradecervos moitísimo a Universidade de Vigo, para a nosa Universidade de Vigo é a nosa universidade, que nós somos da provincia de Pontevedra, como ben dixo Mónica, temos un vicerrector de Lalín, entón iso tamén é importante, a Carmen Canda, que lle toca lidar con este tema, que é a súa concellería, e a Sandra, moitísimas gracias á Diputación, porque neses medos que ás veces se teñen, unha das cousas que nos fixa a Diputación ben feita para nós é que os premios Mestre Mateo, que lle tocaba dicirnos a Diputación, puxonos en Lalín. E había quen dicía, os Mestre Mateo nunca saíron dunha cidade, sempre se fixeron en cidades grandes e tal, e irmos a unha aldea, e viñan un pouco acongojados, por decir un nombre correcto, os da organización. E cando chegaron e viron a nosa delegación, quedaron encantados. Total, que se fixo aquí os premios Mestre Mateo, foron un éxito, e os que os organizaron dixeron, o Gallá, foi unha das mellores edicións e tuvemos o apoio que tiñamos que ter, estuvemos a gusto e desde logo as instalacións
cumpliron as expectativas de sobra. Así que, por eso, cando facemos edificios desta obra, temos que dar contido. Contidos como o voso para nos veñen moi ben. Moitísimas gracias por desplazarvos hoxe aquí e confiamos en que o día 30, cando fagades balance, digades, valeu a pena vir a la lei. Moitas gracias. Sen dúbida. Estupendo. Pois esta idea de sacalo É da Diputación. Sí, pero eso xa nos fixo como